O sindicato CESIF condena as agresións ao persoal dos centros sanitarios da Coruña e Cee. Exixen as administracións protocolos de prevención. En menos dunha semana producíanse no Concello da Coruña 2 agresións ao personal sanitario, unha no Hospital Virxe da Xunqueira en Cee e outra no Centro de Saúde San José na cidade herculina. 2 episodios que dende a central sindical cualifican de inadmisibles. Teresa Macías, do CESIF, denuncia que non se pode permitir que os sanitarios acudan a traballar con medo. Exixen ás administracións medidas contundentes. Consideramos que é imprescindible que se apliquen todos os protocolos establecidos que teñan na súa mão. Somos conocedores de que algún deles se actualizaron, vale, e que se adopten todas as medidas necesarias. Xa non só cando ocurre, nos parece moito máis importante para prevenir, vale, erradicar calquer forma de violencia contra os profesionales do sistema sanitario. Advirten dun incremento alarmante das agresións, unha tendencia que supón unha grave ameaza para a saúde mental e física dos profesionais sanitarios.